Como é que, ou onde é que entra a lusofonia nisso tudo? Porque esta luta vai tendo, passa a expressão, vai sendo É uma luta travada. Pacífica. Uma luta pacífica, exatamente, mas vai sendo travada dentro das fronteiras da Galiza e é algo que os falantes do português, do universo da lusofonia, muitas vezes de que muitas vezes não se percebem. A lusofonia pode reforçar esta ambição da Academia Galega de Língua Portuguesa de tentar normalizar aquilo que foi desfeito, passa a expressão, pelo acordo obtido na década de 80. Agradezo esa pregunta porque así tamén poso agradecer aos coloquios da lusofonía que están tendo lugar hoxe en Macao, mas que existen desde há 9 anos, e o ano pasado nestas mesmas datas estábamos no Brasil e eses coloquios foron un grande impulsor da creación desta academia. Foi neses coloquios donde portugueses, brasileiros, galegos, mozambicanos, xente de outras partes da lusofonía, comezamos a pór en conxunto esas ideas e foi nos coloquios donde por primeira vez se presenta públicamente a idea de crear, a necesidade de crear a Academia Galega da Lingua Portuguesa. Por tanto, non foi na Galiza donde se anunciou esa creación da Academia, foi en Braganza. En 2007, acho que foi en 2006 ou 2007 cando se lanza a idea e en 2008 estaba criada e inaugurada. Por tanto, a lusofonía é o espazo donde a Academia Galega da Lingua Portuguesa ten os seus interlocutores e donde ten moito a ofrecer e moito, por suposto, que receber tamén. E que tipo de interlocutores? Eu sei que a Academia Galega de Língua Portuguesa tem, por exemplo, acordos com instituições brasileiras, tem intercâmbio com outro tipo de instituições. Esta dinâmica que parte de fora pode ajudar, de certa forma, a fortalecer a vossa causa? Totalmente. Nós temos desde institucións públicas, temos para comezar as academías, a Academia das Ciencias de Lisboa e a Academia Brasileira de Letras, son as nosas dúas primeiras, digamos, parceiras e as impulsoras tamén da creación desta academia. Tivemos o respaldo delas desde o primeiro momento, desde antes de existir. Depois, pois, con universidades, con multitude de institucións, a Universidade Aberta de Lisboa, o Real Gabinete de Leitura que asinei eu o ano pasado no Brasil, o protocolo de colaboración, e tamén a empresa privada. Temos protocolo ca Porto Editora e temos un protocolo ca Priverán. E dentro de aí o que quería dicer é que a Priverán xa recolleu o léxico o léxico, digamos, diferencial, expresións que utilizamos apenas os galegos, que son palabras portuguesas, mas que tamén se utilizan tal vez no norte de Portugal, mas estaban sen recoller, sen recoñecer como palabras do portugués no Dicionario da Academia das Ciencias de Lisboa. Por tanto, foi recollido ese léxico, ca nosa colaboración ca Priverán, ese léxico xa está no Flip 8, que é unha ferramenta impresionante que eu uso todos os días, e é que a través no computador, digamos, xa no novo acordo ortográfico ou no que quiseres, tes esa ferramenta para traballar con ela na Galiza, en Portugal, en Angola. Dentro das fronteiras da Galiza, de que forma é que esta nova dinâmica se reflete, esta dinâmica que a Academia Galega de Língua Portuguesa trouxe? Eu sei que, e já vimos um caso, há uma reedição dos cantares galegos da Rosalía de Castro, mas já há mais publicações com a chancela da Academia Galega de Língua Portuguesa. Até que ponto é que podemos encontrar livros, publicações, mesmo textos nos novos média na internet, por exemplo, com a grafia que a Academia Galega de Língua Portuguesa defende para o galego-português? Nós temos notado que ten aumentado moito por exemplo, as visitas á nosa páxina, donde publicamos os nosos textos, as nosas publicacións, as noticias, e temos observado noutros xornais digitais que utilizan a, a nosa norma ortográfica, e temos observado, e iso quase que xa é tamén unha observación persoal, como hai novas incorporacións de persoas que escreven a esta ortografía. Cuanto a, digamos, a accesos a internet, o que permite utilizar esta norma galega, esta norma portugués, digamos, a norma histórica, eu posso chamar a norma histórica do portugués ou a norma do portugués internacional para a miña lingua, facilita que nós podamos editar traballos no Brasil, en Portugal, en Angola, podamos efectivamente viver nun mundo lusófono. Cas novas tecnoloxías nós podemos viver, como dirían os portugueses, de costas a Castela. Non necesitamos pasar por o castellano para nada. Para nada. Que non quero dizer que non sexa unha lingua útil tamén, se se quere usar. Sim, até porque o castelhano continua a ser uma das principais formas, o principal veículo de ensino na Galiza, se não estou em erro. Do ponto de vista do ensino, a Academia Galega da Língua Portuguesa tem alguns cursos, tem ambições de ministrar alguns cursos na grafia histórica, como dizia, na norma ortográfica histórica. O que é que está a ser feito e o que é que pode ser feito nesse domínio? Nós sí que temos a intención de facilitar e acho que xa está en funcionamento algún curso donde fomos solicitados. Nós non podemos chegar a todo o que é necesario e o que tentaremos e tentamos é canalizar os esforzos para que as institucións encarregadas de educación, digamos, cumplan esas necesidades e esas ambicións da xente que quere aprender. Falava há pouco que a Academia Galega da Língua Portuguesa tem um acordo com a Porto Editora. Isto quer dizer que há livros da Porto Editora, por exemplo, a chegarem à Galiza? Con o primeiro protocolo, o que temos con ese primeiro protocolo é as nosas palabras, o léxico do galego que foi, digamos, realizado por a Comisión de Lexicoloxía e Lexicografía da Academia, foron incorporadas ao dicionario, disculpa, ao vocabulario do novo acordo ortográfico que editou a Porto Editora, acho que foi en 2009 ou 2010. 2009 foi. O noso léxico xa foi incorporado e está incluído dentro do léxico da Porto Editora. Este ressurgimento linguístico revê-se também em ressurgimento cultural. Eu pergunto-lhe isto porque antes ainda de avançar para a formação da Academia Galega de Língua Portuguesa, a doutora Concha Roncia já escrevia na norma histórica, por assim dizer. Tem vários livros publicados, livros que vão beber muito às raízes daquilo que é a cultura do povo galego, que são as tradições galegas, é uma forma também de afirmação cultural. O facto das pessoas quererem mostrar que, através das suas vivências, E é curioso porque dizia há pouco que aos 14 anos apercebeu-se que não a deixariam estudar, não a deixariam falar, não a deixariam amadurecer como pessoa na sua língua. É importante também mostrar que se é quem é através deste tipo de iniciativas. A través da luta pola lingua, por exemplo. Da luta pela língua, do facto de ter optado, por exemplo, por escrever na norma histórica e não ter optado por escrever em castelhano ou não ter optado por escrever noutro tipo de. Sí, percebo. En castellano era imposible. Para min eu aprendí castellano cando tiña 6 anos ou 7, que fui escolarizada, non me recoñezo nesa lingua. Podería escrever bastante ben, non me recoñezo, sería imposible eu dar nada realmente original nesa lingua. Só se pode dar na lingua propia de un e do país. Acho que perdi a segunda parte da pregunta, do que me querías preguntar. O facto de ter optado por escrever na norma histórica, de ter optado por escrever na língua que começou a falar desde que era criança, no seio da família, acaba também por ser uma afirmação daquilo que são. Sim, desculpa que te fiz repetir. Eu descubrí que iso foi unha descoberta. Eu comecei a escrever, como todos os galegos, todos non, porque había algunhas persoas que xa descubriran que a súa lingua era a mesma que o portugués e xa escribían nesa ortografía. Eu descubrío moito máis tarde e entón eu reivindicaba a miña lingua con a ortografía que me ofreceran, que era a ortografía da Real Academia Galega, que é a ortografía do castellano, e eu reivindicaba a miña lingua a través de aí. Foi cando eu descubrí que por acaso foi nos Estados Unidos, vendo que os libros de portugués e os libros de Rosalía, escritos mesmo na outra ortografía, estaban xuntos, estaban clasificados como a mesma literatura. E depois descubrindo que eu me comunicaba con angolanos, con mozambicanos, con toda facilidade, cousa que non me pasara con os portugueses, que falaba tamén, mas era como somos viciños, podémonos comunicar. Non, é que falábamos a mesma lingua. Mas eu descubrí eso lá. E entón, cando eu descubrí iso, digo: se é a mesma lingua, tense que poder escrever igual. O facto de